A Plisán é o maior polígono logístico empresarial galego, conta con máis de 4 millóns de metros cuadrados, está ubicado na zona do Condado Paradanta, entre os concellos das Neves e Salvaterra de Miño. Na actualidade, precisamente, se están a realizar as obras de conexión do ferrocarril entre esta infraestrutura e o porto de Guisar en Vigo. Pero parece mentira que o proxecto non contemple, ademais, o transporte de persoas cara aos centros de empresas que en poucos anos deben estar en funcionamento neste polígono industrial. Ademais de comunicar, como debe ser, outras localidades da comarca e que servise, ademais, como o eixo principal entre Vigo e Ourense. Así que, dende o BNG, temos rexistrado unha iniciativa neste senso para que, ao mesmo tempo que se impulsa esta conexión de mobilidade para as mercadorías, materias primas e produción entre Vigo e o polígono, pois tamén se impulse o traslado ao mesmo tempo de viaxeiras e viaxeiros.